O Grupo Municipal Socialista presentará no Pleno Ordinario do mes de abril o Vindeiro Benres unha moción para aprobación dun regulamento de cerimonias civis no Concello de Ourense. O 14 de marzo, o alcalde da cidade suprimía a delegación a OSEA e se reservouse a facultade de autorizar personalmente os matrimonios civis. Lembran, ademais, que o rexedor comunicou a decisión preferindo un discurso susceptible de ser considerado un delito contra a honra das traballadoras municipais e cargos públicos, os que acusou de ter unha mafia montada entre outros improperios. Os socialistas din descoñecer se existe un expediente administrativo cos informes xurídicos necesarios para avalar esta decisión que parece entrar en contradición coa legislación ao respecto e semella a responder a un exercicio arbitrario das súas competencias ou limitar a participación política dos membros da corporación. Desde o Grupo Municipal Socialista queren con esta iniciativa que o goberno local retrotraia a decisión adoptada por Gonzalo Pérez Jacob Come que soamente responde a unha nova campaña de marketing político según eles e a iniciar un regulamento das cerimonias civís.